creo que o ten que tirar. Como unha novia, como é debido, non? E se lle cae a unha señora, moito mellor. Tirámonos, Noelia. Veña, ven pa cá. Ai, Dios mío, non vexo nada con eso. Apájame un minuto que non vexo a xente. Aí está. Ven pa cá. Vamos tirar o ramo, Que non se caira a casar da parte. Vamos allá, data volta. A la de una, a la de dos y a la de tres. Thank you.